A necesaria brevidade ou concisión deste acto non nos permite escoitar a lectura dos traballos premiados na súa integridade. Entón pedimos aos seus autores que nos faigan unha pequena lectura dun anaco representativo. Os traballos, de todas maneiras, están neste libro. E outra cuestión que hai que subliñar do Concello de Paradela: moitas veces os premios, o problema que teñen é que quedan, non digo arquivados nun caixón, pero casi. Reciben un premio, o autor ou a autora leva ese premio e ten na casa un trofeo ou un diploma que o acredita, pero o traballo non ve a luz. O Concello de Paradela leva 12 libriños como este publicados, que algún día medrarán ou se publicarán conxuntamente, pero coido que un esforzo do Concello de Paradela que hai que agradecer, porque deste xeito os traballos non só son premiados, senón que encima están máis vivos, porque ven a luz. Pedimos que nos lea un anaco do seu poema gañadora Carmen Caramés Gorga. Ser un co outro, en verdade ser un corpo único, unha comunión perfecta, só coñecí neste xeito. Dende a doce espera, o día soñado, dende o berce do meu ventre, os meus brazos. E agora sei que non hai intre máis feliz, nin outro ceo que agarde, que en verdade non hai nin dor igual, nin querer máis grande. Canto máis delicado, máis me espanta este ledo piar dos paxaros, máis me aborrece a cor da primavera, canto máis sutís as flores que a visten. Arrepíanme as risas que se filtran, insolentes, na miña dor escura. Non hai, meu ben, deserto máis extenso, nin máis serno que o meu corpo hoxe. Telleira, pedregal baldío e infindo, onde medran as gretas profundas e escuras que me labran. Non dou o meu pranto para tan amplo, desolado espazo. Vagas de soidade fixeron de mí a súa casa. Prenderon no meu leito agoniante a raíces do infortunio. Que frío me percorre e me xea e non me mata. Canto me enche este baleiro, me ensancha no meu peito, e influo espazo en que non te atopo, a nada que me traga. O traballo íntegro, así como unha reseña biográfica de Carmen Caramés, está no libriño desta 12ª edición do certamen literario.